A Pobra contará con diferentes actividades para conmemorar o Día da Patria Galega. Impúlsase un ano máis o concurso Galeguizando TikTok. Ademais, haberá unha entrega de bandeiras e a presentación da obra O Libro Negro da Lingua Galega. Poñer en valor a identidade galega. Esta é a máxima que perseguen dentro do Concello da Pobra do Caramiñal, que este ano contará con diversas actividades para festexar e conmemorar o Día da Patria Galega, que se celebra o 25 de xullo. A primeira delas vai ser o concurso Galeguizando TikTok, que vai ser a súa segunda edición, e as bases do mesmo vanse colgar na páxina web do Concello. O segundo que imos facer, o segundo acto, pois vai consistir no que é na entrega de bandeiras galegas a toda a veciñanza que queira acercarse ao Concello pois para recollelas, pois na semana do 18 de xullo. E o terceiro acto que imos desenvolver pois vai ser o que é a presentación do libro de Carlos Callón, que contamos aquí con él, do Libro Negro da Lingua Galega, pois en concreto, sobre todo centrándonos no que é na Pobra do Caramiñal. Terá lugar o vindeiro día 18 ás 9 da noite nos Xardíns Vallinclán. O historiador e escritor Carlos Callón recalcou a importancia de recuperar con máis forza a identidade galega involucrando a xente moza a través das redes sociais. O 18 de xullo de 1936, como sabemos, é a data terrible en que comezou un golpe de Estado contra a democracia no Estado español e contra a posibilidade de que o noso país tivese unhas institucións de autogoverno, tal e como fora aprobado en estatuto, en referendo, en votación, no estatuto para termos un estatuto de autonomía propio. No Libro Negro da Lingua Galega, as consecuencias dese golpe de Estado son comentadas todo o que supuxo de terrible no ensino, na administración, na vida, nos medios de comunicación, na vida diaria da xente. E recordou que esa represión viña de atrás, concretamente do 1480, cando se proibiu aos escribáns usar o galego. Callón sinalou que é unha alegría estar na Pobra porque é un exemplo. Os planos das institucións eran acabar coa lingua galega neste Concello, como evitar que o galego pudese ser oficial e mesmo deturpar o nome propio deste lugar. E foi a base social, foi o pobo organizado o que conseguiu que iso non fose así. Desas historias falaremos tamén o próximo 18 de xullo, como houbo momentos de represión no Concello, por exemplo, contra padres que querían utilizar o galego e se encontraban con moitos problemas. A loita polo galego na Igrexa é moi relevante. Como no pasado a Administración Municipal enviaba cartas no Día das Letras Galegas, para dicirlle aos colexios que non o podían utilizar o galego. En fin, e foi o movemento social o que conseguiu desbaratar eses planos. Para poder participar na segunda edición do concurso Galeguizando TikTok, hai que ter máis de 13 anos e hai que anotarse e entregar o vídeo a través do enderezo normalización.lingüística@pobra.gal. Como requisito, os vídeos teñen que estar en galego, ter como temática o Día da Patria Galega e seguir o formato de TikTok.